o acto en sí ten de posible dúas finalidades. A primeira é continuar ca execución que estamos facendo en todo Galicia dun programa da Unión Europea que foi adjudicado, o único que foi adjudicado a España por parte da Comisión de Divulgación da PAC, e que aparte de ser o único que foi adjudicado a España, no mes pasado que se fixo a evaluación por parte da Comisión dos 150 programas europeos de todos os países da Unión Europea, foi distinguido co primeiro premio, que foi valorado pola Comisión como o programa máis innovador, mellor ejecutado, e que por primeira vez España, desde que levamos dentro da Unión Europea, unha organización agraria e un programa de gestión de fondos europeos foi galardonado co primeiro premio. E a segunda das partes é facer nun momento, a primeiro de ano, a prácticamente 15 días de que se celebra a conferencia sectorial no Ministerio os próximos días 20 e 21, donde vai quedar prácticamente definida como vai ser a aplicación da política agraria comunitaria en España. A primeira novedade que vos queremos trasladar é que, máis alá das malas disculpas de malos pagadores que podan poner os políticos a partir da hora, esta definición do que vai ser a política agraria comunitaria entre o 2015 e o 2020 non se lle vai poder botar a culpa á Unión Europea. É curioso que a Unión Europea haya aprobado de forma importante nun período de crisis cal é o presuposto que vai destinar á única política común que ten, que é a agraria, e que agora deixe a cada país membro que faga con ese presuposto o que considera oportuno. Por lo tanto, do 2015 ao 2020 vamos a ter cerca de 47.000 millóns de euros, ou que é o mismo, cerca de 5.000 millóns de euros anuales para repartir entre os agricultores e gandeiros españoles. E con moi pequenas limitacións, a Unión Europea permite que o Estado español, o Goberno Central, conxuntamente cas comunidades autónomas, decidan a quen e a que destinan estos cartos. Por lo tanto, se rompen os criterios históricos de direitos generados no pasado e, por lo tanto, se abre unha nova dinámica de reparto desos cartos. O primeiro que está en cuestión neste momento, e o máis importante, é dicir a que sectores vai a ir destinado e, sobre todo, quen ten direito a cobrar estas axudas. A gran definición é que o Estado español, o próximo día 21, na reunión de conselleiros e ministro, vai poder decidir quen considera con direito a percibir estas axudas. Por lo tanto, o primeiro e máis importante é definir que se entende por agricultor activo. O que para todos nós é elemental, que é agricultor aquel que vive e traballa da agricultura e ten os seus ingresos derivados da agricultura, para a política agraria comunitaria, para o ministro Cañete, e incluso esperemos que non sea así para a nosa conselleira, pois vai máis alá de vivir e de traballar da agricultura. Para poñervos un exemplo, en España apenas se alcanza entre sociedades xurídicas que producen e viven da agricultura e agricultores a título principal que viven e traballan en agricultura, non chegamos aos 400.000, mentras que os perceptores de axudas comunitarias pásase dos 900.000. Por lo tanto, o primeiro e máis importante é que para poder cobrar destos cartos se exixira primeiro ser agricultor, é dicir, traballar, dedicar tempo á actividade, e dúas, que os ingresos proveñan da agricultura e ganadería. Se eso se fixera, pois probablemente poderíamos duplicar a media do que están cobrando neste momento os agricultores e gandeiros galegos, que por certo son os que menos cobran de toda España, é dicir, cobrando prácticamente a mitad do que cobra un agricultor extremeño ou unha terceira parte do que cobra un agricultor de Aragón. O segundo dos elementos importante é que o que eran subvencións históricas pasan a ser subvencións por hectárea. Desde o momento que Galicia ten un pecado original, que apenas ten 500.000 hectáreas en produción e ten cerca de 1 millón de hectáreas que sendo aptas para o cultivo agrario
están abandonadas en maus de jubilados, de asentistas, de urbanitas, etc., etc., sin que haxa ningún tipo de mecanismo legal que os obliga a ter que arrendar esas terras a que nas traballen, etc., etc., pois ao cobrar por hectáreas e ter moi poucas hectáreas por explotación, temos un serio riesgo non só de consolidar o que viñamos cobrando, senón incluso de perder partes destos cargos. De forma moi sustancial, hai tres sectores con claro risco de non só mellorar a nova situación, que sería lógico dado que somos os que menos cobramos, senón de poder empeorar. Un deles é o lácteo, toda vez que hasta ahora cobraban unha axuda por kilo de cuota e agora ao cobrar por hectáreas pois teñen serios riesgos de poder perder hasta un 30% das axudas que viñan cobrando. Outro deles é o de ganado de carne con direitos de produción. Os que teñen direitos teñen un serio riesgo de poder perder parte das axudas, non así o resto do sector de carne. E o último e máis importante, que é o de viñedo, dado que a diferencia do que vai pasar en Castilla-La Mancha e en Extremadura, os viticultores galegos van a quedar excluídos de cobrar unha axuda por hectárea. Por lo tanto, é unha situación que se pode arreglar nesta reunión do día 21, pero que a definición previa na que estamos falando é de que queden fora. Se vos dades conta, na nova dinámica desaparece a axuda ao viticultor, mantense a axuda á bodega, por lo tanto, si nos preocupa, si somos conscientes que temos que traballar arreo para lograr que sea o precio da uva o que realmente faga viable as explotacións dos viticultores, dado que a diferencia de outros sectores toda a nosa renta vai vir pola venta do produto, parece elemental que se potencien todas as ferramentas que temos para que ese precio da uva se manteña o máis atractivo posible. Daí que o elemento que consideramos esencial e básico nesta nova dinámica é o papel que poda facer os consellos reguladores. Primeiro, no control da produción e en adecuar que a ferramenta que xogan os propios consellos reguladores á oferta a demanda. Eu creo que as últimas 20 sentencias en 3 xulgados distintos na provincia de Pontevedra contra as sancións aos viticultores de Rías Baixas por rendimento dicen con distintos argumentos as 3 salas do xulgado que a adecuación da oferta á demanda é ilegal facela con sancións de rendimentos aos viticultores. Por lo tanto, parece evidente, agora que estamos en tempo, para que na denominación busquemos ferramentas que nos permitan, con tempo e antelación suficiente, evitar chegar novamente ás tensións que se dan nas plenas campañas e á utilización tendenciosa que se fai do volumen e do rendimento para abaratar o precio da uva. E por último, alertar do que entendemos que pode ser unha gran preocupación para o conxunto do sector vitivinícola galego, que apenas representa 10.000 hectáreas, máis ou menos, sumando todo, do que supón a desaparición dos direitos de plantación. A nova PAC significa que a partir de 2015 desaparecen os direitos de plantación e se sustituyen por un elemento máis discrecional e máis peligroso que son as concesións administrativas. Nestas concesións administrativas que van a supoñer a facultad que ten tamén cada Estado membro de ir incrementando o volumen de plantación nun 1% anual, non é isto que máis nos preocupa. O que máis nos preocupa é esa bolsa de cerca de 100.000 hectáreas de papel virtual que existe e que poderán ser obxecto de plantación a un precio moito máis barato. Dito de outro xeito, existen 100.000 hectáreas de direitos de plantación en papel, non na realidade, no conxunto de España, que nun trasvase masivo a Galicia, onde apenas temos 10.000 hectáreas, poden distorsionar brutalmente a propia lei da oferta e demanda, a propia situación de precio que xa temos neste momento. Daí que parece evidente que se poñeran en marcha por parte da Administración galega algunhas iniciativas, como pode ser o regular a través dun banco de direitos de plantación todo que os novos direitos que existen en Galicia, desas 100.000 hectáreas de papel
En Galicia hai casi, creo que son 1000 hectáreas virtuales, máis o que poderá vir de fora, e polo tanto parece lógico que teña que haber un banco que regule ese volumen e que administre a donde poden ir para evitar estas distorsións. E o segundo dos elementos que parece lógico é que tendo, como se dice, fondo de armario suficiente aquí en Galicia, houberá como unha medida inicial de impedir desde o primeiro momento entrada de direitos de plantación de outras comunidades autónomas e sobre todo que non poderan vir de forma directa sin pasar por este banco de direitos para que, máis que plantear novas incorporacións de viticultores novos, consolidemos os que xa temos e, sobre todo, actuemos para ir regulando de forma ordenada un sector que, como digo, se basa en equilibrar oferta e demanda.